María Jesús Juana Teixa non sabe a quen acudir. Leva máis de 15 anos denunciando a situación de abandono en que se atopa a parcela próxima á súa finca, chea de maleza e árbores que invaden tanto o camiño público como as propiedades colindantes. A pesar de ter posto os feitos en coñecemento do Concello de Noia e do Seprona, non ten recibido resposta. A situación do monte este que leva abandonado pero anos. Eu denunciei varias veces no Concello e incluso en determinada ocasión ao Seprona e non houve contestación ninguna. Este verán, no mes de xullo, houve un incendio aí tremendo que o peligro é real para estas casas que hai habitantes. Ademais do risco de incendios, esta veciña denuncia que as árbores, moitas delas coas raíces á vista, invaden o camiño sacramental, unha vía pública moi transitada. Aquí, este é o camiño sacramental que lle chamaban. Por aquí pasa moita xente, uns en bici, outros camiñando, e veredes que as raíces xa están ao aire das mimosas e entonces eso calquer día cae. Ademais de afectar a finca de María Jesús, posto que as árbores caen directamente sobre a súa propiedade, son moitos os veciños da zona que demandan a limpeza da parcela de titularidade privada. Os árbores estén encima da finca da miña propiedade e realmente eu porque chamo agora aquí, pois porque me sinto totalmente incapaz de resolver o tema. Parece que a legislación para uns dun xeito e para outros de outro, porque isto xa tiña que estar resolto desde fai anos e non son eu sola. O meu caso é este, pero aí abaixo é do mesmo dono ou dos mesmos donos e tampouco están limpiando nada por aí. E os veciños, claro, están agora cada vez máis asustados por o tema do verán cando se incendiou, porque aquí estuveron un dispositivo grande, tamén é certo, de extinción de incendios, porque claro, están as casas cerca. Ademais de elaborar un escrito, os afectados solicitarán unha entrevista co alcalde de Noia para demandarlle que exixa aos propietarios que cumpran coa ordenanza forestal, que obriga a manter limpas e ordenadas as fincas, máis cando están tan próximas a núcleos de vivendas.